Saudos, como están? O Conselleiro de Medio Ambiente ve razoable que se avance no deseño dunha estación do AVE en Santiago que sexa viable e sostible dende o punto de vista económico. Agustín Hernández apelou á coordinación entre a Xunta, o Concello e o Ministerio de Fomento para que a infraestructura poida sair adiante. O conselleiro facía estas declaracións despois de que o alcalde de Santiago anunciara que lle ten solicitado a Fomento que retome o proxecto da intermodal de Compostela, e que a da capital galega é a estación do AVE que vai máis atrasada de Galicia, algo que Agustín Hernández atribúe a falta de consenso entre as administracións involucradas neste proxecto. Neste sentido, o conselleiro foi moi crítico co Ministerio por ter iniciado a tramitación da estación, dixo, sen contar co responsables municipais. Agustín Hernández segue así a liña de Ángel Currás, que onte mesmo denunciaba que a intermodal de Santiago foi o único proxecto que non deixou adxudicado o goberno de Rodríguez Zapatero. O alcalde compostelán amosouse convencido de que o actual executivo de Madrid ten vontade de retomar este proxecto. Explicou, el mesmo xa mantivo reunións con Adif e tamén co estudo Herreros Arquitectos, o gañador do concurso convocado para o deseño da estación de Santiago. Ben é certo que está feita a valoración do proxecto, a valoración dos concursantes nese proxecto que convocou a DIF, e unha vez que iso este adxudicado, pois lóxicamente espero que canto antes se comece. Eu xa tive contactos tanto co presidente da DIF como ca empresa, en teoría, que a que obtivo maior puntuación, que é o estudio de Herreros. Xa tuve en algunha conversación con eles e incluso iba a ter unha reunión en Santiago con dos responsables da empresa ganadora, ou polo menos mellor puntuada, nese concurso. E tamén o roubo do Códice Calixtino segue dando moito que falare máis dende que se levantara en uns días o segredo de sumario do caso. Segundo desvela o xo diario El País, o electricista que recoñeceu ser o responsable da desaparición do libro declarou seguir ordes de algúns responsables da catedral. En concreto, Manuel Fernández Castiñeiras apunta o deán José María Díaz e o outro administrador do templo. O parecer, o electricista quixo prestar declaración novamente en agosto para engadir esa versión que non dera na súa primeira comparecencia ante o xuiz José Antonio Vázquez Taín. Segundo asegura, o obxectivo dese suposto roubo por encargo sería meramente publicitario, conseguir que se falara do Códice e da Catedral de Santiago. A cambio do traballo, declarou Manuel Fernández Castiñeiras, recibiría unha cantidade de diñeiro que non concretou. Os investigadores do caso, asegura El País, restanlle valor a esta declaración e aseguran que o electricista só intenta liar o caso. Ainda así, o Correo Gallego asegura que a Audiencia Provincial podería deixar o electricista en liberdade nos próximos días, ou entender que non hai risco de fuga nin perigo de que poida destruir probas do caso. Mentre esa decisión non se produza, Fernández Castiñeiras segue ingresado no módulo de enfermeiría da prisión de Teixeiro. Cambiamos de rexistro e chegámonos agora á Universidade de Santiago, que hoxe presentaba oferta para este curso do seu Centro de Linguas Modernas. Haberá clases de 13 idiomas distintos e, como novidade, poderase cursar linguaxe de signos. Os cursos están abertos a calquera persoa maior de 16 anos, aínda que non teña vínculo algún ca USC. Xa está aberto o prazo de matrícula no Centro de Linguas Modernas da Universidade de Santiago, que neste curso que comeza fai un especial esforzo para manter a súa oferta. O resultado, clases de 13 idiomas distintos. No centro poderase aprender dende catalán a chinés, pasando polo alemán, o francés, o inglés, o xaponés ou o ruso. A gran novidade é a linguaxe de signos, que o departamento decidiu ofertar tras o éxito dun curso de verán desa materia. Para matricularse, o único requisito é ter cumpridos os 16 anos. Porque todos os que cumpliron 16 anos poden matricularse neses cursos. Non é necesario ser membro da comunidade universitaria ou ter algún vínculo, ter estudante de alguna facultade, están abertos a persoas externas. Para os cursos de iniciación, o prazo de matrícula remata o día 21, e os que xa teñan coñecementos previos do idioma terán que facer unha proba de nivel para que poden inscribirse ata o día 13. En canto aos prezos, serán de 350 € para os cursos anuais e de 175 € para os cuadrimestrais.
Os alumnos da Universidade de Santiago desfrutarán de descontos. Doutra banda, o Centro de Linguas Modernas da USC colabora con diversas entidades internacionais para organizar probas de nivel acreditadas. También un centro examinador que permite acreditar un cierto nivel de lengua. No todos los centros pueden acreditar o nivel de lengua, pueden dar cursos, pero no pueden dar esa acreditación. Na oferta do Centro de Linguas Modernas tamén se manteñen as clases de galego para non galego falantes e de español para estranxeiros. O curso pasado, o departamento logrou o seu récord de alumnos, con 2.600. Para este, agarda manterse nas mesmas cifras. E que, lembraba a directora do centro, tantas linguas domine un, tantas oportunidades terá de atopar un traballo. Pois no Pazo de Fonseca pode verse dende hoxe unha exposición fotográfica itinerante na que a Universidade de Santiago colabora co Consello Superior de Investigacións Científicas. A mostra enmárcase nun proxecto de investigación sobre a arqueoloxía na Europa contemporánea. O traballo que fan os arqueólogos da actualidade visto a través de fotografías artísticas é o que nos achega a exposición que foi inaugurada hoxe no Pazo de Fonseca, en a que colaboran a Universidade de Santiago e o CSIC, o Consello Superior de Investigacións Científicas. A mostra enmárcase nun proxecto europeo sobre a arqueoloxía contemporánea que quería amosar cal é o traballo real nesta disciplina. Se plantexaba en realidad de facer esta reflexión sobre que é hoxe a arqueoloxía, como se fai a arqueoloxía, decatarse de que a arqueoloxía é unha actividade que saliu xa fai algunhas décadas do entorno universitario, do ambiente especificamente dos laboratorios ou grupos de investigación para ser cada vez máis unha actividade embebida en procesos sociales. E para iso, o proxecto botou man do fotógrafo belga Pierre Bach, especialista en fotografía artística e documental do patrimonio cultural e arqueolóxico. Son logo imaxes artísticas que queren romper cos estereotipos sobre a arqueoloxía tradicional. Durante a inauguración da mostra, o delegado do CSIC en Galicia felicitouse por esta colaboración, unha de tantas entre o Consello e a Universidade. E espero que isto sea muestra ou un paso máis ou un camino largo e que sea fructífero para as nosas instituciones, máis en unha situación como a que estamos vivendo, que é unha situación de crisis que non hace falta decidir, pero que realmente afecta. A mostra chega a Santiago despois de percorrer 16 cidades de todo o mundo, como París, Bruxelas ou Nova York. En Compostela poderase visitar de balde ata o próximo día 16 e despois viaxará a Polonia, Bélxica e Francia. E tamén hoxe no Instituto Teolóxico Compostelán arrancadan as 13ª xornadas de teoloxía. Durante 3 días, especialistas chegados de toda España debatirán sobre como redescubrir o camiño da fé. O arcebispo de Santiago, Monseñor Julián Barrio, foi o encargado de inaugurar os encontros. Redescubrir o camiño da fé, coñecela, celebrala, vivila. É o lema das 13ª xornadas de teoloxía que se celebran dende hoxe no Instituto Teolóxico Compostelán e que reúnen a dúcias de expertos chegados de toda España. Na inauguración, o arcebispo de Santiago instou os participantes a traballar para demostrar que a fé é crible diante da actual crise de valores. Sobre este asunto, dixo Monseñor Julián Barrio, hai que seguir debatendo, agora o abeiro das encíclicas do Papa Benedito XVI. Sobre los numerosos y profundos cambios en el mundo y en la sociedad, que naturalmente afectan también a la Iglesia, y sobre el desmoronamiento de muchas estructuras tradicionales, consideradas como inamovibles, y sus consecuencias para conocer, celebrar, transmitir y vivir la fe, se ha hablado y escrito mucho en los últimos decenios. Todo ello no es óbice para que, una vez más, abordemos con la serenidad, solvencia y profundidad de estas jornadas de teología. Monseñor Julián Barrio lamentou que o home teña a tentación de facer máis intelixible o misterio da fé. En ese sentido, recoñeceu a súa preocupación pola baixada de asistencia ás celebracións litúrxicas. O arcebispo compostelán reivindicou o papel do cristianismo como algo máis que unha religión. El cristianismo no es una religión más. Es la revelación divina, viva y definitiva, en la cual Dios se da como verdad, como vida y amor a los hombres, porque Él lo es todo en la plenitud de su ser trinitario.
As 13ª xornadas teolóxicas prolongaránse durante 3 días. Entre os conferenciantes destacan o cardeal Cañizares, monseñor Ricardo Blázquez e o ex-embaixador de España no Vaticano, Francisco Vázquez. E a esta hora, o xurado do Campeonato Barista de Galicia dará a coñecer cal é o gañador do certame celebrado esta tarde en Área Central. Foi a 7ª edición do concurso. En el participaron os mellores profesionais na arte de facer café. O vencedor representará os baristas galegos no Campeonato Nacional. Algo tan sinxelo como ir a un bar a tomar un café pode ter todo un mundo detrás, e o mundo dos baristas. Eles son os expertos que se encargan de que vostede deguste un bo espresso, un cappuccino ou calquera variedade de café. Os mellores baristas galegos tiveron unha cita esta tarde nun dos corredores de Área Central, onde intentaron facer as creacións máis valoradas no 7º Campeonato Galego desta especialidade. O xurado avalía neste certame a técnica, a calidade e a orixinalidade das bebidas, nun momento moi especial para os participantes, onde se recoñece o seu traballo nesta arte que parece tan doada, a de facer cafés. Os baristas aquí búscanse unha publicidade eles mesmos, traballar nun mundo de café, aunque é un mundo moi grande, e, sin embargo, por desgracia, é bastante desconhecido a nivel España. Por sorte que en Galicia hai un nivel bastante alto no tema de café. Entón, isto moito axuda a niveles, a maioría dos que están aquí son hosteleiros, entón, axuda moito a que a clientela se vai acostumbrar a tomar bo café e impartir a cultura do bo café en Galicia. Os profesionais que participan neste Campeonato Barista de Galicia teñen 15 minutos para familiarizarse co material. Despois, noutros 16 minutos, teñen que preparar 4 expresos, 2 capuchinos arte, 2 combinados de creación propia utilizando alcohol e outros 2 sen alcohol. Víctor Couto, agora na organización, foi tamén concursante e gañador en 2008 e 2009. Parte de atrás é espectacular o ambiente que hai, somos todos como irmãos, levamos moi ben. Aunque a parte da que me toca agora, a parte de xuiz, tamén é algo que realmente gusta, porque é algo que puntúas, ves o traballo que fan outros, no que tú estabas envolto antes, entón ves un pouco as dúas caras. Pero a mí, personalmente, eso, quedome coa parte participante. O mellor deste certame representará a Galicia no Campeonato Nacional de Baristas que organizan o Fórum do Café e Cafento, co obxectivo de divulgar a cultura do café e dar prestixo á figura do barista. E achegamos xa algunhas suxestións para o seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. Imos coñecer tamén as previsións do tempo para os vindeiros días e unha información que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá manterase a influencia anticiclónica sobre Galicia, de xeito que o tempo será moi semellante ao de hoxe. Os ceos presentarán intervalos de nubes altas e as temperaturas non cambiarán. Os ventos serán do nordés, moderados no litoral e máis frouxos no interior. Nos xoves, os ceos estarán pouco anubrados ou despexados e os ventos soprarán do leste e nordés, moderados no terzo norte e frouxos no resto. As temperaturas manteránse sen cambios ou subirán lixeiramente. A entrada de aire frío fará que o venres aumente a inestabilidade. Así, os ceos estarán despexados no litoral, pero no interior aparecerán nubes que poderían deixar chuvascos pola tarde. Os ventos serán frouxos do nordés no litoral norte e de dirección variable no resto. As temperaturas non cambiarán, manténdose ao redor dos 30 graos.
Mañana en Santiago tenemos cielos poco anubrados con intervalos de nubes altas. Las temperaturas mínimas irán en ligero ascenso y las máximas mantendránse en cambios significativos. O vento soprará moderado do nordés durante toda la jornada. Para los xoves agárdanse ceos despexados con algunas nubes altas. O vento será do nordés, frouxo pola mañá e moderado pola tarde. E as temperaturas irán en moderado ascenso. No venres, os ceos estarán pouco anubrados ou despexados con algunhas nubes altas. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento soprará frouxo variable durante toda a xornada. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, quedan agora cunhas felicitacións de cumpleanos. En uns minutos chega Silvia Castiñeiras co Preguntoiro. Nos regresamos mañá a partir das 8:30 da tarde. Grazas pola súa atención.